Moi bo día a todos e a todas. Gracias, como cada venres, por seguirnos nesta rolda de prensa na que xa paso a relacionar os asuntos máis importantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno celebrada hoxe. No que ten que ver coas políticas sociais, a Deputación de Lugo dá un novo paso adiante na ampliación da súa rede de centros de atención a persoas maiores, facendo a licitación do contrato para a redacción do proxecto e a dirección de obra da residencia que se vai a construir no Concello de Cervantes. Esta licitación, que está dividida en 2 lotes, supera os 110.000 euros e ten un prazo de execución de 2 meses, no que ten que ver coa redacción do proxecto e 6 meses para a dirección de obra. Este novo paso que damos hoxe é fundamental para que Cervantes poida contar nun futuro próximo cun centro de atención ás persoas maiores, porque este é o trámite previo para que poidamos licitar a construción do edificio que vai albergar esa dotación, o novo centro de maiores de Cervantes. Esta nova residencia, que vai a formar parte da rede de centros de atención a maiores da Deputación de Lugo, estará situada no núcleo urbano de San Román de Cervantes, nunha parcela que conta con 2.716 metros cuadrados na Rúa Deputación, que o Concello xa cedeu á institución provincial. Este é un novo equipamento que vai a permitir ofrecer atención de proximidade e de calidade ás persoas maiores deste Concello da Montaña e tamén dos concellos da contorna, garantindo que poidan envellecer no sitio no que sempre viviron, con todos os coidados necesarios e sen ter que desplazarse da súa comunidade e deixar as súas raíces. A construción desta residencia responde ao compromiso que está adquirido por parte da Deputación de Lugo co Concello de Cervantes e reafirma a aposta polos servizos sociais e por un modelo de atención que pon as persoas no centro das políticas. Como sabedes, a creación e a xestión destes centros é unha competencia propia da Comunidade Autónoma, polo tanto da Xunta de Galicia, pero ante a falta de acción do Goberno autonómico, a Deputación asumiu xa hai anos a responsabilidade de dar resposta ás necesidades da veciñanza, especialmente no medio rural, porque no rural os servizos públicos son fundamentais para fixar poboación e garantir o benestar das persoas maiores. Ademais, temos que ter os mesmos servicios porque temos os mesmos dereitos con independencia do lugar donde vivamos. A rede de centros de atención a maiores da Deputación xa conta a día de hoxe con 9 deles en funcionamento e outras 9 residencias máis en diferentes fases de tramitación ou execución, entre a que está tamén Cervantes. Sabedes que temos un modelo que é pioneiro en Galicia, que aposta por residencias de pequeno tamaño, integradas nos concellos e cunha atención centrada nas persoas residentes nas mesmas, que se basea en unidades de convivencia que favorecen un ambiente acolledor e familiar. De feito, nas 9 residencias que están a día de hoxe en funcionamento, a ratio é de 400 residentes e 300 traballadores para atendelos. E con este proxecto, a Deputación de Lugo continúa traballando para garantir a igualdade de oportunidades en toda a provincia, achegando servizos esenciais ao rural e garantindo unha atención digna e de calidade ás persoas maiores neste caso. Nós temos o compromiso, e así seguiremos traballando, de que dende a Deputación de Lugo vamos a continuar impulsando este modelo de residencias e de centros para as persoas maiores, amosando que esta é outra forma de atender aos maiores e que é, ademais, non só necesaria, sino que é posible. E cambiando xa de tema, tamén na Xunta de Goberno continuamos avanzando na contratación de diferentes obras para mellorar a rede de estradas de titularidade provincial, dentro tamén dese compromiso da institución, da Deputación de Lugo, coa mobilidade, coa mellora das comunicacións dentro da nosa provincia. En ese sentido, destinamos na Xunta de Goberno de hoxe case 700.000 euros a mellorar varias estradas, en concreto en 4 concellos da provincia, e tamén a realizar o desbroce de maleza en diferentes concellos da Mariña e da Montaña. Hoxe, concretamente, licitamos cun investimento de case 154.000 euros as obras de mellora da estrada LUP 1005 no Concello de Carballedo,
que son uns traballos que van a afectar a totalidade da vía, dende o seu inicio, dende o punto kilométrico 0 ata o punto kilométrico 5,6, e que é a estrada que conecta as parroquias de Cartelos e Furco, dende o lugar de Trasar ata Rañadoiro, no límite coa provincia de Ourense. Este proxecto tamén inclúe o acondicionamento de preto de 500 metros do ramal que une esta estrada con Trasar de Sabugueiro, en Fuciños, e os traballos van a consistir na reapertura de cunetas, no arranxo de afundimentos que hai no firme e a repavimentación do mesmo, contando para isto con un prazo de execución dos traballos de 3 meses dende que den comenzo. Esta é unha actuación importante porque a vía dá servicio a máis de media dúcia de parroquias e ademais conecta o suroeste do concello de Carballedo coa provincia de Ourense. E tamén hoxe, co que ten que ver con estradas, aprobamos a adxudicación por preto de 350.000 euros para obras de outras 3 vías o seu paso por Castroverde, O Corgo e Bóveda. Entre os concellos de Castroverde e o do Corgo vanse a condicionar os 4 primeiros quilómetros da LUP 1211 que vai dende o Coto ata a Rubial, por Porcín. E os traballos aquí consisten na reapertura de cunetas, no saneo da esplanada e na reparación dos afundimentos. Resultou adxudicataria deste proxecto a empresa Cholo SL, con un prezo de 75.000 euros e un prazo de execución de un mes dende que comecen as obras. E no Concello de Bóveda tamén adxudicamos os traballos de mellora de 2 estradas, na LUP 910, que vai dende Rubián a Mosteiro Vello en Paradela por Vilarbuxán, para condicionar os primeiros 6 km ata o límite provincial, e na LUP 903, que é a que vamos a mellorar completa dende o núcleo urbano de Bóveda, ata a conexión coa autonómica LU 611 na parroquia da Raíña. A adxudicataria neste caso é Construcciones e Obras Taboada e Ramos SLU, con un importe de case 270.000 euros e un prazo de execución de menos de 2 meses. En ambas vías, os traballos van a consistir na reapertura de cunetas, na limpeza dos drenaxes, na reparación de desperfectos e na repavimentación das mesmas. E continuando coa rede viaria da Deputación, tamén hoxe na Xunta de Goberno aprobamos a adxudicación por un importe de 177.000 euros das tarefas de desbroce en 11 concellos da Mariña e da Montaña. En concreto, son as zonas que se corresponden ao lote 2, que contén os concellos de Burela, Cervo, Foz, O Valadouro e Alfoz, o lote 6, que leva os concellos de A Pontenova, Río Torto e A Pastoriza, e o lote 22, ao que lle corresponden os concellos de Folgoso do Caurel, Quiroga e Ribas de Sil. No caso do lote 2, os traballos serán realizados pola empresa Transformaciones Agrarias Isidro Hermanos Blanco Trigo SL por máis de 56.000 euros e o lote 6 foi adxudicado a Diego García Besteiro por un importe de 62.500 euros, mentras que no caso do lote 22 a empresa responsable será Desbroces Casal SL con un prezo de 58.500 euros. O contrato é para a anualidade 2025, é dicir, para a presente anualidade, con opción de prórroga por un ano máis. Dada esta información, tanto no que toca a atención ás persoas maiores, polo tanto, a conxunta da veciñanza e a mobilidade, que tamén beneficia o conxunto da provincia de Lugo, pois se queredes algunha aclaración, intentarei dala, e se non, pois finalizamos. Moi ben, pois moitísimas gracias e boa fin de semana.